Son Xosé Estévez, profesor xubilado da Universidade de Deusto. Vou ler o texto escolleito de Sempre en Galiza de Castelao, que pertence ao libro terceiro, capítulo 17. O texto di así: Nós creemos, eso sí, que as fondas diferencias que evitaron a unidade peninsular e que aínda nos ameazan con novas secesións poden ser superadas, ennobrecendo as 4 nacións hispanas que aínda existen porque son inasimilables e insobornables. Trocaríamos os defectos que hoxe nos separan en virtudes que nos xuntasen. En fin, a unidade española será efectiva cando se respete sinceramente a variedade de caracteres.